creo que vou dicir unha cousa importante. Porque alguén con todo isto da saudade preguntoume daquela como poder sintetizar o que sería a saudade segundo eu. Segundo eu, conectando outras cousas, que a ver se nos entendemos. E agora a mañá xa acordei e dixo, voulle dar forma. E acabo de anotalo, mentras tomaba un café. Para min, a saudade sería un afecto que se dá no momento presente en relación con momentos pasados e permite que eses momentos pasados cobren un sentido na totalidade da nosa vida. Ese afecto presente, que sería a saudade, conéctanos coa vivencia humana no máis esencial desta. A finitude é o medo ontolóxico que temos á morte, a esa finitude, que non se supera, senón que se convive con el. Daquela, a saudade tamén está relacionada cos afectos futuros, pero non como afectos, porque nós non sabemos nin cales serán, nin a causa destes, senón que nos coloca na situación de poder enfrontar a incerteza dese futuro, non mirando cara a él, senón vivindo con ese sosego no presente. Isto a nivel humano. Por iso a frase de Castelao, cando di a tradición non é serva do tempo, indicaría que a tradición, como a forma de vivir do noso pobo a nivel ontolóxico, está sostida na forma en que tomamos consciencia dese afecto no presente e que, a súa vez, permítenos tomar consciencia da experiencia de ser humanas. E daquela, como onte quedei aí dándolle voltas ao tema do Triskel, e ao momento xa pensei no Triskel outra vez, e nos petroglifos. Pensei no Triskel como pasado, presente e futuro, virando sen parar en equilibrio arredor de nós, é dicir, a existencia estaría aí. As tres espirais, pasado, presente e futuro, que viran. Se nós, a vivencia presente é o centro do Triskel, a eternidade é que ningún deses momentos, pasado, presente, nin futuro, e Castelao tamén diría, non está no presente, permítennos vivir esa experiencia da eternidade. Cando ningún deses espirais afecta máis que a outra. Agora o Triskel comezou a virar e vira a unha velocidade constante e se o veiramos como vectores, ningún dos brazos está tirando, porque fai unha espiral. Non me tira nin para o pasado, nin para o futuro, nin o propio presente me deixa estática. É dicir, sen ser servas do tempo. E iso, como di Ramón Piñeiro, a experiencia esa é tamén a experiencia da liberdade. Porque non ser servas do tempo cronolóxico, que en certo modo é case unha invención, ou sen case, é a liberdade en sí. É exactamente do que non temos que ser escravas. Porque ese tempo cronolóxico sí que é o que nos di que imos cara á morte. Pero condiciona a forma na que vivimos. Pero se o Triskel vira, non hai ese condicionamento que depende do tempo. Vivimos en relación co tempo, relacionándonos con el, o que Ramón Piñeiro di, a experiencia humana do tempo.
E esa é a experiencia de ser humanas. E daquela pensei, outra vez nos petroglifos, e na idea de que o ser humano fai estas figuras de forma intuitiva que teñen que ver coa matemática, non como a ciencia, senón como a matemática como algo que existe. E debúxano desde ese... non desde... debúxano e nace case no propio acto de debuxar e todo iso. E hai aí unha experiencia cognitiva que despois influi o pensamento. Por iso, primeiro debúxano e despois de aí poden nacer crenzas e cuestionamentos. E ten que ver coa evolución humana e ca capacidade de cuestionar. De cuestionar, por exemplo, a morte, por que morremos, non sei, sí, as estrelas, pero onde acaba isto? Sería iso. E paréceme, por exemplo, que se ti agora, pensei agora a mañá, colles os petroglifos de Gargamala e colles ese círculo máis representativo que ten coviñas, e eu, como xa estou pensando en matemática, se agora colleramos, mirei, non é, mentras tomaba o café, deixamos o círculo exterior e os tres interiores rompen e comezan a virar e van integrando as coviñas, van pasando polas coviñas, eses tres círculos debuxarían o trisquel, creo eu. E a min, por exemplo, paréceme super interesante facer unha investigación sobre os petroglifos desde esta visión matemática, que ten que ver ca experiencia de ser un ser humano, que comeza a debuxar e ve como pode, pois, facer a simetría, pechar a liña, non pechala. É máis unha experiencia de agora, pois non a vou pechar e a ver por onde podo pasar, non? Con esta liña. Pero eses petroglifos, de repente, sí que me parece que dai chegan ao trisquel. Despois, chegaría o simbolismo, a crenza. É en si un proceso cognitivo. E daquela doume por pensar. Que pasa co ser humano cando está privado de vivir dunha forma natural a propia experiencia de ser humano? Por exemplo, que pasa cando o sistema educativo colle as crianzas e as acelera cara a ciencia xa como está estructurada, sen a posibilidade de facer o proceso de descubrilas, que xa están descubertas, nas teñen que volver a descubrir, pero ás veces chega como un caixón, mira, todo isto xa está descuberto e falta o proceso. E ademais digitalizamos porque estamos nun momento onde de repente atopamos un montón de problemas cognitivos nas crianzas, na escola, e empezamos a crear protocolos para clasificalas, sí. Mais parece que non buscamos a causa. Pero eu aquí, pois mira, teño unha hipótese. A causa deses problemas cognitivos podería ser a falta de facer aqueles petroglifos. É dicir, de descubrir a ciencia non como algo que está nos libros, senón como algo que existe, e existe o tempo que existes ti. E ti descúbrela. E opera en ti. A matemática, sí, Kant, a matemática afecta a túa vida sen que a túa vida afecte a matemática. A matemática nos petroglifos
afectaba a vida desas persoas porque existía. E podían ir debuxando, e mesmo podemos dicir, logo nacen crenzas, supersticións, pero tamén novas ideas, sí, sobre o universo e todo iso. Que pasa tamén coa xente adulta cando estamos privadas da experiencia de ser humanas. A min, unha das cousas que máis me... que, jová, é que ás veces xa non o quero dicir, porque esta está pirada, pero claro, a mí que me importa o que dixa a xente. Que máis me fixo conectar con esa saudade e me fixo baixarme desa vida loquísima que hai hoxe, foi ter un traballo que introduce de repente o manual. E todos esses traballos manuais, eu digo vos certo que picar patacas á man, para min, sabes, é un traballo que se mo dan mañá, di 8 horas picando patacas eu vou. Digo, bolo de verdade, E iso conectoume moito e estimulou moito a miña capacidade de pensar. O traballo manual, o traballo mecánico, o aquelar as cousas con orde. Sígueme parecendo absolutamente maravilloso. Pois, que pasa que as persoas, cando toda a vida acontece tan rápido, os traballos non teñen todo este componente de manipulación, e o ocio é todo ben. Dicir, a vida xa non che permite pensar. O ocio xa é un consumo en masa, corre, vai, tal, non sei que. E todo cho dan feito. E todo o consultas. E non cuestiones nada do establecido. E agora traemos unha xeración, non sei, eu non vou romantizar a pobreza, sabes, líbreme Dios. Pero claro, ti ves a xente que ainda está viva, o meu pai sabe facer instrumentos musicais, cunha erva, por exemplo. A min gústame pensar nestas cousas e creo que debemos pensar nestas cousas. E hai tamén, que me pasa moito, que hai momentos, sabes, que digo eu, é que ese círculo de Jarjamala, eu non son matemática, pero dan un trisquel. E non quero dicir nin que haxa unha evolución do círculo, nin... senón que todo isto operaba nas persoas intuitivamente, facían toda esa matemática, e esa matemática afecta a túa vida. Afecta, por exemplo, ao longo do tempo, no proceso cognitivo de evolucionar. É bonito, paga a pena pensar niso, non sei, e si, despois podemos pensar en como dai nacen crenzas, supersticións e todo máis tan grandes que anos despois, séculos despois, sí, colocamos a crenza diante da experiencia humana. Esforzámonos por exemplo, por atribuírlle algo á persoa que fixo iso e non sei, por colocarnos máis de par da persoa como a ser humano que é, que era, e nós que somos, para analizar e pensar na súa experiencia que é próxima a nosa mesma en moitas cousas.